Eu levo sendo comuneiro dende que naceu a Comunidade de Montes. Eu formei parte da Asociación para a Defensa dos Montes de Teis, que foi cando naceu, foi unha entidade precursora do que foi a primeira xunta gestora da Comunidade de Montes. Bueno, fai 26 anos cando empezamos con esta andaina, bueno, hasta aquí chegamos, e a ver hasta onde. Nós heredamos un monte nunhas condicións moi malas, nós heredamos un monte pequeno, entonces daí naceu como proxecto, como estatutario, recuperar o Monte Madroa. Normalmente as comunidades de montes teñen superficie abondo en xeral para ter unha parte de produción, unha parte de conservación que sería un pouco o que daría sustentabilidade económica ao monte, non? O noso monte é moi pequeno para iso, en un primeiro momento se decidiu, tendo en conta as circunstancias, se dedicou toda a conservación. Todo o que se invertira, todo o que os recursos que creara no monte serían para facer unha recuperación medioambiental, crear un bosque autóctono de calidade, non? A pesar das condicións que o monte tiña. Onde prevalezcan especies como o carballo, o castiñeiro, cerleira, bidoiro, especies autóctonas, fronte ao problema que temos que é o tema da acacia, que é unha especie invasora, a acacia negra, que está espallada por todo o monte e ten unha capacidade regenerativa tanto a nivel sementes como rebrotes enorme, entón créanos un problema moi grande. Evitar todas estas especies que non son de aquí e que son sumamente pirófitas, recuperalo para que sea o que eran os bosques de antes, cos nosos ameneiros, cos nosos castañeiros, cos nosos carballeiras, é dicir, un monte autóctono que además é menos incendiable. Bosque que en condicións normais frena os lumes, non pasan, é dicir, non son especies pirófitas. Os piñeiros, as acacias, os eucaliptos son especies pirófitas que unha vez que se inicia un lume, pois este fai que se espalla, non? O propaga, ten combustible onde arder. O tema das frondosas non, ten outra humedade, ten outra composición, non son transmisoras do lume, non son pirófitas. Se non tuviéramos este problema da acacia, co investimentos que levamos feito no monte, xa tiñamos un proxecto pois espectacular. O tema do voluntariado é un proxecto que xa levamos varios anos desenrolando, que onde, digamos, pois a idea do proxecto da recuperación ambiental do monte é algo que hai xente que voluntariamente pois lle gusta ese proxecto e participa dele. Nos enteramos dun voluntariado de axudar a limpiar montes e playas, e a partir de aí conocemos o que se estaba facendo aquí na Madroa. Entonces, porque habíamos ido incluso aos incendios da lá de Cotobade, a botar unha man, e de repente dixemos, pois mira que tontería, si aquí na Madroa fai muitísima falta, encima é un monte que está encima do pueblo, que se arde o monte, pois van tamén por diante moitas casas de familia, e decidímonos a poñernos a axudar aquí arriba. Entón, pois, se crea un grupo de xente que veñen regularmente, case todos os sábados, e se fan labores diversas. Un voluntario tamén acostumbrado xa un pouco ao noso xeito de traballar, entón, pois, digamos que comece un voluntariado especializado, pero bueno, o certo é que calquera persoa interesada ou que lle gustase esta idea pode vir a botar unha man que ben recibida aí. Cortar acacias, que eso me encantaba, botar acacias abaixo, unhas tixeiras así, me encanta. Aparte deso, pois tamén cando están a xente botando árboles abaixo, pois trocéanse e apilámolos para despois bueno, trituralos e facerse rin con eles.
Para mí é unha satisfacción saber que teño que subir aquí todos os sábados, e se fai falta algún día máis, é dicir, todo é por mirar a naturaleza como a estou mirando, que se vai regenerando, que se vai recuperando. Eso é maravilloso. Sobre todo os que nacemos alá polo 40 e pico, tiñamos o mundo de outra maneira. Temos que procurar que isto deixalo para as vindeiras xeneracións, e para facer iso temos que facer traballos de educación medioambiental. Normalmente vanse dar charlas aos centros escolares, despois, posteriormente, fase unha visita interpretativa. Temos un roteiro pequeno onde hai unha serie de cartéis onde se identifican e se falan as características de cada árbore. Facemos programas como Paraisal, que temos un viveiro xa de fai moitísimos anos, o viveiro que se vai mantendo 2 anos, esa planta van traendo rapaces para o monte, para casa é un proceso, un ciclo desde que nace unha planta, ven como medra e logo pasa para o monte, que é onde quedaría pois definitivamente. Novas xeneracións de rapaces e rapazas que poidan vir ao monte, que poidan formar parte desta comunidade de montes no seu futuro, xente do entorno que son posibles comuneros ao fin e ao cabo. É un pouco que se fai un pouco intentar despertar esas sensibilidades e concienciacións ambientais, non? Para min o monte é o máis igualitario que hai. A idiosincrasia deste tipo de propiedade, en donde teus antergos te aportan unha responsabilidade para que ti a devolvas ás túas futuras xeneracións, polo menos igual que eles xa deixaron a ti, e ti te xa obliga de cumplir para deixalas mellor para as vindeiras xeneracións. Iso é un acto de responsabilidade que é unha cultura de democracia e de participación, unha cultura de responsabilidade, unha cultura de compartir, porque o monte se ten que compartir, e unha cultura de respeto, e sobre todo é algo que nos fai falta, a belleza, o verde, estes paseos, é algo que a condición humana fai mellores persoas. E creo que iso para min é o máis importante, ter esta relación, esta formación comunitaria, no? De que hai cousas que, inda que non son túas, son máis importantes que unha propiedade túa. Túa propiedade podes facer con ela o que queiras, no momento que queiras. E isto non, isto tes unha responsabilidade cos teus veciños, cos presentes e cos futuros. E, sobre todo, tens que ter un respeto cos nosos antergos. De vez en cando hai que pararse e mirar atrás e decir o que xa está feito. A parte que a natureza é moi agradecida, é dicir, ti lle das espacio a un árbore e tal, e enseguida pois medra, brota, se espalla, empeza a botar sementes, nacen carballiños de novo, é dicir, a natureza é moi agradecida.